Hoxe viñemos ata Taboada para descubrir e disfrutar o seu patrimonio natural e cultural cun guía de excepción, Roi Rigueira, alcalde de Taboada. Bo día. Moi bo día, que tal? Contanos un poquinho, que temos por aquí diante? Pois aquí temos a igrexa de San Pedro de Benvibre, unha das xoias do románico rural non só no concello de Taboada, senón que tamén do conxunto de toda a Ribeira Sacra. Do ano 1191, concretamente, de finais do século XII. Nos últimos anos recuperouse a festa parroquial, o cal é un motivo máis para poñer en valor e para dar a coñecer esta xoia que temos aquí. Unha das ventaxas desta ruta, deste Camiño dos Mouros, é que é circular, con saída e chegada na propia capitalidade municipal, o que, bueno, ao final é unha ventaxa maior. É unha ruta moi chula para facer en familia, só, dá igual. Unha das cousas das que tamén podemos presumir é da nosa riqueza natural, non? Podemos incluso ver algún cabalo, aí o tedes. O sendeirismo ten que ser unha ferramenta para potenciar o noso rural. Ao final, se non somos capaces de ofrecer camiños e sendeiros para que a xente veña, evidentemente iso vai actuar como un revulsivo económico. Será xente que veña a tomar café, será xente que se quede a comer, incluso xente que se quede a dormir, e iremos dando a coñecer pouco a pouco o noso territorio, claro. Que tal, Roi? Está fría? Está quente? Pois a verdade é que está boísima. Fresquiña, quita a sede. Impresionante a Ponte Mourulle, icónica. Sí, é unha palabra que creo que a define, icónica. Esta ponte construíuse no 63 para sustituir a antiga Ponte Fortes, que estaba río arriba e que quedou debaixo das augas coa construción do encoro de Belesar. A armación metálica que a cubre, que é o que a fai tan icónica, non é un elemento ornamental, senón que forma parte da propia estrutura da ponte para cubrir unha distancia longa e comunicar as dúas ribeiras, a de Taboada coa do Sabiñao. Bueno, Roi, Taboada estivo na boca de todos hai poucos días. Creo que estamos cerca do lugar da zona cero. Xusto neste punto foi onde saquei a foto que despois se fixo viral de, bueno, onde ocorreu o accidente coas vacas que se precipitaron pola ladeira abaixo e que puxo de manifesto que a colaboración entre administracións e, sobre todo, que quero recalcalo, a axuda veciñal, pois permitiu que todo tivera un final feliz. Que maravilla! A verdade é que sí, esta é a ruta embelesadora, que é unha ruta que puxemos en valor hai moi pouquiño, e a verdade é que está tendo unha cantidade de afluencia de xente moi importante. Roi, moito me estás facendo camiñar hoxe. Bueno, pero mira tamén que vistas e que agasallo che deixo para o final. Todo isto é precioso, pero estou morto de fame agora. Bueno, pois veña, vamos tomar un viño desta terra e máis algunha tapiña por aí, que aquí será por comida.